Erros formais, falta de fundamentación e posibles contradicións son os problemas que o maxistrado Ángel Pantín detectou no veredito do xurado popular sobre o caso Diana Quer. Esta mañá o xuíz analizou as respostas ás 27 preguntas que compoñen o obxecto do veredito sobre as que o xurado delibera dende a tarde do martes. Tras atopar varias deficiencias, decidiu devolvelo para que os 5 homes e 4 mulleres que compoñen este órgano retomen as deliberacións. Nun encontro privado, todas as partes amosáronse de acordo. Obviamente es un acto reservado, por eso no han acudido a las cámaras, no se puede decir nada más. Eso depende también del magistrado presidente. Si entiende que no está debidamente motivado y quiere que se motive más, pues está en manos del magistrado presidente el que se motive. En base ás preguntas do obxecto do veredito, o xurado debe decidir se considera aprobados ou non determinados feitos e, polo tanto, determinar a culpabilidade do Chicle na morte da moza madrileña o 22 de agosto de 2016. Por unha banda, a acusación e Fiscalía defenden que José Enrique Abuín raptou a Diana na Pobra, levouna no coche ata a nave Rianxeira de Asados para violala e que despois a matou estrangulándoa cunha brida. De considerar probada a agresión sexual, podería ser condenado a prisión permanente revisable. Pola contra, a defensa asegura que o Chicle matou a moza de xeito involuntario e recoñece un homicidio involuntario ou con dolo eventual. Neste caso, a condena moveríase entre os 2 anos e medio e os 7 de cadea. Por mi parte, ahora lo que corresponde es respeto, dejar que la deliberación se pueda efectuar del modo más tranquilo posible y simplemente que sigo confiando en la justicia, nada más. As partes volven estar citadas para mañá ás 10 da mañá, o que non é garantía de que coñezamos entón o veredito. O xurado pode precisar aínda máis tempo para seguir deliberando. Se a devolución se repetira 3 veces, a lei recolle que o órgano tería que disolverse e convocar un novo xuízo oral con outro xurado.